sei, polo menos para a Consellería de Facenda, a principal comparecencia, o principal traballo do ano, pero aí andará, non? Eu creo que é o principal, sí, principal. é o principal porque son moitos meses de traballo para presentar as contas dos anos do ano futuro, non? Do ano 2019 neste caso, e a verdade é que é unha sensación de traballo feito e ben feito neste caso tamén. Non é un ano calquera o que ven. Non é un ano calquera. É un ano electoral. Seguro que se vai notar a hora de tramitar, a hora de tratar de chegar a acordos, pero nótase tamén a hora de pechar uns orzamentos. Eu penso que a hora de pechar os orzamentos non, sobre todo porque utilizamos unha clave para estes orzamentos 2019 que é unha clave de cidade, non? O que fixemos cos orzamentos do 2019 é plasmar numerosos acordos plenarios, numerosos compromisos de cidade co objetivo de que estes orzamentos foran uns orzamentos de consenso, uns orzamentos onde se sentiran identificados a maior parte dos grupos políticos. Non son uns orzamentos en clave de goberno, senón en clave de cidade, en clave da maior parte da corporación. Pero outra cousa sí que é a negociación cos grupos da oposición. Sí, aí sí que se está notando. Diso falaremos a continuación, pero antes, concelleira, cales son as principais cifras, as grandes cifras, os grandes eixos destas contas? Pois os orzamentos consolidan os orzamentos expansivos do último ano. Estamos a falar dun orzamento consolidado de 115 millóns de euros, 111,8 para o Concello. É un dato importante, o ano pasado foron 110, e se comparamos co 2015 eran 102 e no 2012 83 millóns de euros, non? O crecemento e eses orzamentos expansivos pois quedan consolidados grazas en parte a toda esa captación de fondos, eses recursos europeos que fomos conseguindo nestes anos, non? Por outra banda, consolídanse tamén as liñas establecidas en orzamentos anteriores, en ese sentido continuista, as liñas que apostaban e que apoian as políticas sociais, as políticas de emprego, de igualdade, de reequilibrio territorial. Este orzamento está duplicando os fondos que se destinan a medio rural en comparación co 2015, e aí pois son os principais esforzos orzamentarios, non? Que sempre dixemos que para nós era máis importante poñer os orzamentos e os recursos destinados ás persoas, por eso ese incremento que hubo estes anos en políticas sociais, e tamén apostar polo reequilibrio territorial con investimentos para as parroquias e os barrios que sempre foron os grandes abandonados. Estamos a falar, por tanto, dos grandes eixos deste orzamento, un orzamento que podería ser asumido por calquera novo goberno que saíse das urnas en maio? Eu penso que sí, porque deste orzamento, o anexo de investimentos, o anexo de obras, que son 12 millóns de euros, 7 millóns deses 12 son acordos plenarios, están respaldados por diferentes acordos plenarios aprobados no pleno da corporación, algúns por unanimidade e outros por maioría, non? Propostas presentadas no seu momento por os diferentes grupos da oposición. Hai propostas do Bloque Nacionalista, do Partido Socialista e do Partido Popular, non? Cando decía antes que eran uns orzamentos pensados en clave de cidade, pensados en clave de consenso, referíame a eso. De 12 millóns que hai no anexo de obras, 7, unha boa parte, pois son froito de acordos plenarios, non? Polo cal deberían de sentirse os diferentes grupos da oposición identificados con ese enfoque, con esa intención, pois fixemos a elaboración destes orzamentos, non? Os restantes 5 millóns de euros, 1.300.000 euros, son de orzamentos participativos, votados pola veciñanza de Santiago. Os sobrantes son propostas de diferentes barrios, de diferentes asociacións que tiñamos detectadas pois nesa auditoría cidadá que fixemos a principio de mandato, non? Entón, son os orzamentos de cidade, uns orzamentos que eu penso que calquer grupo se pode sentir identificado e, sobre todo, pois grupos de esquerdas como o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista que en anos anteriores facilitaron esa aprobación de orzamentos e que neste caso, que son os orzamentos fillos dos orzamentos do ano anterior e netos dos orzamentos de fai 2 anos, que son os orzamentos que continúan esas políticas iniciadas e que as melloran, pois deberían sentirse identificados e deberían facilitar a súa aprobación. Sin embargo, precisamente, tanto PSOE como BNG compartían esta mañá no Pazo de Raxoi antes da propia rolda de presentación dos orzamentos para deixar claro que non lles convencen demasiado polo capítulo de ingresos e pola falla de execución no capítulo de investimentos, algo que é todo un clásico xa. Efectivamente, por eso non se entende, non, que argumentes ou poñas excusas de mal pagador sobre a execución do capítulo de investimentos, cando a execución do capítulo de investimentos é a que é
goberne quen goberne, non? Lamentablemente, probablemente ese xa un dos principais retos que teña os gobernos do Concello de Santiago, pero a mesma a súa execución cando goberna Compostela Aberta que cando gobernou o Partido Popular ou cando gobernou o Bloque e o Partido Socialista, non? Eu penso que son excusas pois de mal pagador, non? Que creo que nos atopamos nunha situación de buscar excusas para non facilitar a aprobación dun orzamento que é moi similar a orzamentos que se viron facilitados polo Bloque e polo Partido Socialista en anos anteriores, incluso nalgúnha ocasión o Bloque votou a favor, non? Non quero pensar que se deba a intereses electorais, porque teñamos pois, en maio unhas eleccións municipais. A verdade é que me daría moita mágoa chegar a esa conclusión, porque significaría que en vez de actuar con responsabilidade, estaríanse poñendo por riba os intereses partidarios, os intereses de cidade, non? E pareceríame unha imaxe da política pois moi triste. En que situación quedaría Compostela se non saísen adiante as contas de cara ao ano que ven? Pois prorrogaríanse as contas, o que significa que compromisos importantes que están plasmados en estes orzamentos pois non sairían adiante ou teríamos que ir a diferentes modificativos. Por poñer un exemplo, nestes orzamentos 1.300.000 euros son para a pasadera intermodal, 700.000 euros son para os accesos a esa estación intermodal, unha infraestructura importante para Santiago, de reurbanización de Clara Campoamor, 700.000 euros, pero tamén hai outras partidas como son 800.000 euros para a integración da entrada dos camiños de Santiago a nosa cidade, ou partidas que son acordos plenarios e demandas dos veciños, como 400.000 euros para a rehabilitación dos muros de Fontiñas, reparacións e reformas integrais de instalacións deportivas como Santa Isabel e Quiroga Palacios, ou propostas importantes de pavimentación de vías públicas no rural e nos barrios, non? Entón, esas propostas quedarían sobre a mesa, intentaríase por parte do goberno pois ir buscando unha solución a través de modificativos durante o ano, pero sin dúbida sería pois un problema que nos atoparíamos, non? E cal é o que queda a partir de agora? Cal é o procedimento dende a presentación deste borrador de orzamentos? En que calendario nos poñemos para tratar de sacar adiante as contas? Pois barallamos un pleno a finais deste mes, a finais de decembro, sí. Serían uns orzamentos bastante madrugadores para o que suele ser habitual no Concello de Santiago, non? Aqueles que nos estean escoitando que teñan memoria, pois seguro que se están acordando de algún ano que os orzamentos se presentaron en outubro ou en setembro ou no verán do ano xa iniciado. Imaginamos, senón sí que sería madrugar. Sí, sí. E a nosa intención é ir a pleno a finais deste mes. En plenas festas. En plenas festas. Cando quedaría? Non hai mellor forma que celebralo. Cando quedaría? Cando podría ser ese pleno, máis ou menos? Pois a finales de mes, 20 e tanto, en plenas festas, exactamente. En plenas festas. Sí, non vai haber sí, vacacións de Nadal? Bueno, creo que ante coller vacacións e ir 2-3 horas a un pleno para aprobar uns orzamentos que son importantes para a cidade, todos os concelleiros e concelleiras que estamos electos pola cidade, polos veciños, pois é a nosa obriga, non? Digo que non haberá vacacións porque serán 2-3 horas de pleno, pero preparar unha postura seguro que leva moito traballo antes. María Rozas, concelleira, graciñas por estar hoxe connosco, sorte coas contas. Moitas gracias a vos. 1:22.